Ben, decir que este, é un Consello de Goberno máis ben rutinario, onde se estableceron determinadas modificacións de normativas, sobre todo para adaptarlas á normativa de permanencia que recentemente acaba de aprobar o Consello Social da Universidade da Coruña, que é o órgano competente do mesmo, onde fundamentalmente se producía un cambio do factor que se utilizaba para determinar a permanencia dos estudantes na Universidade da Coruña, que eran anteriormente 4 convocatorias, e agora se pasa a un número determinado de créditos en un período de tempo. Por lo tanto, eso obliga a que cambiemos todas as normativas de defensa de traballo fin de grau, fin de mestrado, e tamén as normas de avaliación, revisión e reclamación das cualificacións de grado e mestrado, precisamente para adaptarlas a esa proposta. Decir que no apartado de informes se informou da convocatoria, da apertura da segunda convocatoria do programa InTalent, que vai a estar aberto desde xa hasta setembro deste ano, e que esperamos que teña tan boa acollida como tuvo a anterior convocatoria, onde recordo que tuvemos máis de 140 solicitudes de case 20 países e, por lo tanto, creemos que é importante que continuemos en este proceso de captación de talento para a Universidade da Coruña. Decir tamén que, como outro aspecto importante deste Consello de Goberno, creo que é o aspecto máis importante e máis señalable, é o feito de creación dun centro de investigación de filosofía da ciencia e da tecnoloxía que terá a súa sede en Ferrol, no campus de Ferrol. Creemos que é unha aposta decidida por o campus de Ferrol, o perfil e a especialización do campus de Ferrol, que é unha especialización industrial, pero tamén é unha aposta decidida polas humanidades no campus de Ferrol. E, por lo tanto, se crea este centro de investigación de filosofía e de ciencias e tecnoloxía que ten como objetivo, unificar todas as actividades que se realizan en torno á filosofía da ciencia xa de fai tempo no campus de Ferrol por profesores da Facultade de Humanidades. Este centro xa empezará a funcionar en setembro. Como informou xa o conselleiro, pois ao final chegamos a unha situación de acordo entre a Universidade e as dúas consellerías, de cuantificación do que supoñía o desfase de financiamento da Universidade da Coruña no período 2011-2015, nomeadamente nos anos 13, 14, 15. A reclamación inicial que nos plantexábamos era de 7.200.000, pero o propio xuíz na súa sentenza establece que hai que cuantificar ese diñeiro de forma diferente. A Xunta, por suposto, tamén puso en riba da mesa os seus cálculos, porque a sentencia dice que a Xunta de Galicia ten que facer un cálculo do reparto de todo o período desde o 2011 ao 2015. Lóxicamente, a Xunta de Galicia inicialmente lle sale un cálculo moito máis baixo, como non pode ser de outra maneira, e como consecuencia da negociación chegamos a un acordo dos 4,2 millóns de euros que creo que son satisfactorios. Se aproxima bastante ao que calculamos posteriormente cos criterios da sentencia por parte da Universidade da Coruña e creo que é un bo acordo. O que consideramos que é moi importante é que por parte das consellerías tamén se foi sensible a petición da Universidade da Coruña e que esa compensación á Universidade da Coruña non supusera merma no financiamento que recibiron as outras universidades. Pero nos consideramos que a estas alturas era preciso que eso non afectara as outras universidades.